Hola, bons días. A ver, Anxo, a ver se nos explica este home onde vai con esta maleta. Esta é a maleta dos contos. Vale, bueno, Está cheiña de contos. primeiro, bons Hola, días, bons días, e que tal? presentámonos, non? Presentamos. Primeiro Veña. presentamos. Empezas ti ou empezo eu? Espérate. Empezo, veña. Pois eu son Loli, traballo aquí na Biblioteca Sabela Labraña. Bueno, traballo, son voluntaria, entidade social, cultural, etc. Traballo está mal visto. O traballo está mal visto, vamos a falar de colaboracións. Bueno, facemos moitas cousas centradas na cultura e literatura, cultura galega, lingua e literatura, e agora vos imos contar pouco a pouco, vale? Anxo. Eu son Anxo Baranga, formo parte tamén da Biblioteca Sabela Labraña e tamén formo parte de Furafollas, agrupación teatral. Onde estamos situados xeográficamente? Estamos en Barcelona, no barrio de Gracia, No Ateneu Roig. no centro de Gracia. Un sitio maravillosísimo para facer todo este tipo de cousas que facemos nós. Temos a ludotega, temos a Biblioteca Sabela Labraña, temos... que máis temos? Clases de pandeireta, Bueno, clases de de baile. baile, por suposto. Bueno, temos un club de lectura ligado á Biblioteca Sabela Labraña. Un dos proxectos é precisamente o proxecto dos contacontos. Anxo, por favor, explica o proxecto dos contacontos. Desde hai máis dun ano, os Furafollas, agrupación teatral, en colaboración ca Sabela Labraña, ocurriusenos que poderíamos ir a contar contos en galego ás distintas bibliotecas que hai aquí no barrio de Gracia. E temos que agradecerlle, sobre todo, á biblioteca Mercé Rodoreda, que está moi pertiño de aquí, que cando lle ofrecimos, abriu-nos os brazos e di, esta é casa vosa. Sí. E aí vamos cada mes a contar contos á biblioteca Mercé Rodoreda, a contar contos en galego cada mes. Pero tamén vamos a outras bibliotecas. Por exemplo, fomos a outra biblioteca de Gracia, fomos a de San Gervasi, fomos A de Vila de Gracia. Sí, que máis? E tamén estamos indo a bibliotecas xa fora do que é a cidade de Barcelona. Por exemplo, fomos a San Adrián, que xa fomos 2 veces, fomos a Badalona, ali ao barrio de San Roque, ao distrito de San Roque, e agora temos xa 3 bibliotecas máis, onde iremos no mes de xuño, dentro de Badalona. Estamos traballando para facer unha colaboración co Hospital de San Joan de Deu, que sabedes que é o hospital infantil por excelencia e que tamén ten veñen nenos pois, de toda España, por decirlo así. Entón, aí eso estamos traballando, fainos moitísima ilusión, porque é un novo reto, traballar tamén para nenos que están ali ingresados. En galego, Sí, todo en galego, eso te digo moi claro, sempre todo en galego. E despois hai xa unha que xa temos concertada, que xa imos facer a semana que ven, que é importantísimo. É o contacontos que faremos na Biblioteca Gabriel García Márquez, no distrito de San Martí, en Barcelona. Esta biblioteca está considerada por unha comisión internacional, está considerada esta biblioteca como a mellor biblioteca do mundo. E nos conseguimos que a súa dirección nos dera un voto de confianza para poder facer ali un contacontos en galego. Pero que ademais coincide a data, apuntade, 25 de abril. 25 de abril. E que pasa esa data? Pois que ademais celébrase ou comemórase o que é a Revolución dos Cravos de Portugal. E nós faremos un guiño divertido. E faremos tamén un agasallo a todos os que veñades, faremos un agasallo, non vos dicimos ahora que será. No, segredo. Pero solo por vir teredes ese agasallo. Ben, outra cosa importante que tedes que saber é que, como imos a distintos barrios e agora xa estamos empezando a ir a distintas cidades, sempre procuramos colaborar e contactar coas entidades galegas que existan neses barrios para que, se eles queren, veñan tamén a participar con nós. Entón, no caso da Gabriel García Márquez, pois estarán con nós as compañeiras da Cova da Serpe. E, cando imos a Badalona ou a San Adrián, xa teñen vido con nós a colaborar moitas veces a Garimos, unha entidade que está situada ali en Badalona. Entón, ben, tamén se trata un pouco de facer barrio e de colaborar con outras entidades que están traballando no que é a cultura galega. A ver, Anxo, que me enrollo aquí moito, que máis cousas? Pois, non sei, falámoslle do 25 de maio? Sí, porfa, veña. Mira, o 25 de maio, estes, os de Primavera Son, que é o evento que organiza a Asamblea Cultural Galega de Barcelona, e facemos en maio as letras galegas,
os maios, todo xunto, o mesmo día. xunto. O 25 de maio, un mes despois do 25 de abril, xustamente, montamos aí unha gran festa desde as 11 da mañá hasta as 11 da noite. Festa galega a rachar. Caludotega, as máis e nais que lle falan os fillos en galego en Barcelona. E aí haberá unha festa cos maios, cantando alrededor dos maios, dicindo poesías, pintando. E estarán tamén os furafollas, facendo teatro encontro, donde lle facemos unha homenaxe a Luisa Villalta, a personaxe que lle dedican as letras galegas este ano. E faremos contos a partir da Luisa Villalta. Festa. Que máis? Despois, pola tarde, faremos como un obradoiro de baile aberto a todo o mundo que queira vir. Exacto. É o que lle chaman agora os modernos as masterclass. Unha masterclass. Un obradoiro de toda a vida, que o ano pasado cantou, non sei, 80 persoas aí. Non sei que había na plaza, Coas nosas maravillosas profesoras de baile, e todos aprendendo a bailar aí, pois unha muñeira, por dicir algo, que ademais, na plaza, unha parte da plaza, temos o pulpeiro, que vai haber... que non fai falta que traiga de bocadillo, que hai aí o pulpeiro vai dar de comer, de beber, o que sexa. Festa rachada, xa vos digo, festa rachada, unha foliada impresionante. 25 de maio. E despois pola noite, cualidade musical. A partir da tarde e noite, faixe unha festa con dous grupos, creo que veñen. Este ano veñen dous grupos de Galicia que o petan. Están petando en Galicia, van o petar aquí, xa vos digo. Non vos fate... Apuntade nas axendas, 25 de maio, todo o día. Vide todo o día, foliada. Vide comer aquí a Joanic, vide comer porque hai para comer, para beber, festa para os nenos, para todo o mundo, para grandes, pequenos, festa, foliada grande. Ben, como son tantas cousas, aquí, abaixo, poñeremos os nosos datos das redes sociais e tamén un correo electrónico, por se nos queredes escribir. Nas nosas redes sociais imos actualizando a información de cando hai, eu que sei, pois unha festa, ou contar contos, presentación de libros que tamén temos, recitais, vermos literarios. Cada semana hai unha historia distinta en galego. Bueno, ou dúas, porque últimamente, vamos... É unha loucura. Estades moi convidados a vir a participar. E deixamos, porque isto está quedando longo. Os próximos vídeos que pagamos, a ver se podemos facer máis curtiños. Ben, noticias máis, porque isto é como un... Claro, pero que saen tantas cousas que hai que decirlo. É un vídeo de presentación, pero xa sabedes.